¿Para qué vivir dispuesto a fracasar en cada intento? Onde comeza o teu desexo? Toxo, si, a barrer, a máis ben del, e había que apañalo, co lejón. E depois se dixo ao carro e do carro a casa. Era así. E pinos tamén, cando vendías as polas, cando vendías algún pino, pero isto si che estou falando de meu pai e máis miña nai, como se outro, vamos, xa aquel. E depois si, depois meu pai tamén xa era vello, e depois íbamos a un Vans Pepe, eu malo meu home, de que viña do Mari, íbamos ao Balume, ou a Polas, ou o que fora, vá. Era así diario. E ás 6 da mañá, despois, non iba a lar, pero tiña que ir a lar, había que cargar ás 6 da mañá para moxer as vacas, aí na corte, e el, como me tiña que axudar antes de ir para o Mari, tiñanos que cargar ás 6 da mañá, e veña a moxer as vacas, e ir depois para Fisterra, a vender o leite, e patacas, o que había, cebolas, o que había na casa. Vender baterer e aceites e esas cousas, vá, cousas de comer de Fisterra. Ao Balume, a buscar balume ao monte, para a cuadra, para os animales, para ter os porcos ben secos e non os ter mollados. E íbanos moitas veces, o día que podíamos, íbanos, cando era primavera, que hai máis, pois sempre íbanos máis con frecuencia para ter na casa, para cando chovera ter o que poñer e a cuadra, entendes? Así que, estábamos así. Onte ainda estuve unha amiga que vivía nesa casa de aí que está caída, e dixela, Bernarda, non te acordas cando íbanos ao monte, doadema tanto acordar, Rita, doadema tanto acordar, non faz reflexións que é o mesmo conto, entende? Ai, Labari xa é outra cousa. Íbamos Labari a Mir de Xuso de Riba, que aquí non había pouca agua, e tiñamos que levar as bañeiras de roupa alá, e lavábamos en Mir de Xuso, e viñamos polo monte, que a roupa seca, non mollada, e tendíamos aquí, pero aquí non había agua, e tuve que ir alá, a Merdixosa, a casa de miña nai, porque teño un río grande, e ali lavábamos, non eu sola, senón a miña irmán e todo que vivía aquí arriba, a lavar, porque non había agua, e todo lavaba a man. Eu lavei moito a man. E a miña filla máis velha, Fina, lavou moito, porque eu tiña que marchar para vender o peixe. Tiña que ir para Persebes, tiña que ir para vender o peixe a Fisterra. E a miña filla tamén pasou os seus traballos, porque ela era a que tiña que arreglar os rapaces se eu non chegaba, e máis facía da casa. Ela tamén lavaba moito, porque éramos 6 e 2, 8. Eran 6 rapaces. Fora que despois tuve 4 netos comigo. Que os tuve que manter 4 netos. Cando iba eu sola de patrón, eu o primeiro que miraba eran as nubes.
era a ver se viñan chubascos e se iban a vir a poñéndolos aquí. Eu cuidaba moito de escapar das tempestades como se presentaban. E dixo, mira, meu filliño, vamos a marchar, que somos 4 no botiño, e isto non me gusta, porque o vento de aquí de arriba non é bo, sabes, que é moi peligroso, chamanlle sudoeste, entón había que facer por dar a voltiña aí por mar de fora e por aí, e por vir por aí para entrar na plaíña. Non había muelles, non había nada. Teres moito sentido, mirando sempre para o céu, por onde se levanta a nube, por onde vai vir o chubasco. Isto vai traer, como cando estás na casa e vai a vir borraxeira e sintes aquela humedade, non sabes, dices, vamos ter mal tempo. Eu conocía moito porque vivía pendiente do mar seguido. E logo ti non te fijarás, non. Pero o mar non é bo de volta. Dache o pansiño, pero tamén cando che dá os desgostos. Minha fillinha, que queres? Pero eu levaba a liñiña para que non fora reventadiña pola carretera, porque as lanchas non eran moi grandes, eran pequenas, e tiñan pouco peso, eu tiña que ter a vista de que respondera e que non houbera vento, se había nordeste, había ventos fortes, xa non puña nada, porque os botes desvirábanse, que non eran o mismo, meu fillo. Ai, liben, porque todo o mundo éramos pobres, sabes? E pobre é o que non ten salud. Ese é pobre, que se pon un pouco de humor e quer traballar, sean ervas, sea o que sea, comes do que haxa. Ai, co barco íbamos moitas veces co meu pai. Sí, íbamos no barco. Sí, íbamos ao trancho, despois carrixábanos a leña, descarrixábanos a leña para baixo, traba. A ver... Pero que che dixen onte, traba? Aquí non había leña, aquí no monte de aquí non había leña. Pero todo o mundo a leña. Ai, claro, iba todo o mundo a leña. Todo o mundo a leña, porque era o que había. Ires a leña para queimares. Traba, has de marjar a asistencia. Un día fomos a debaixo do faro, para atrás, o como se chama? A Xastosa. Había que baixar por unhas pedras, había cabras por ali. Estábamos baixando, estaba Gregorio, non echa a niña ali debaixo. Cando me viu chegar a niña, oi, ese home como atrae esa muller. E a mí encantaba, mío. Era un... Ainda iba hoxe, de verdade. Isto era o molido. Velo? Poño na cabeza. A verdade, que é unha cousa para poñer na cabeza. E xa aguanto. Sí, un molido na cabeza, sí. Levábamos un molido na cabeza para que non caia o peixe, uns panos amarrados, porque caía a salsa, caía o sangre do peixe, e todo levábamos, sí. Levábamos uns panos amarrados e uns molidos. Ai, Dios mío. Eu iba a ser con patacas, con repolo, con chícharos. E íbamos polo monte de Mallas. E pousábanos as cestas na Amarela. Descansábamos na Amarela. E despois íbamos para o Corcobión. Unhas iban para vender na plaza de Corcobión e outras iban para venderem na plaza de Sé. Porque íbamos moi cargadas. E lá tamén, se aquí non había cartos, lá tampouco había moitos, pero nós levábamos o repolo, levábamos os chícharos
e levábamos as patacas para vender na casa de miña nai, que era cando estaba solteira, na casa de miña nai, cando estábamos solteira, porque había que ter para comer e para facer para os que había na casa tamén. Iso foi de solteira. Que eu despois, para vender ese patacas e eso, cando casei non, porque non tiña para min. Pero na casa de miña nai, sí. Íbamos polo Monte de Mallas, chegábamos ao Monte de Mallas, descansábamos un pouquinho, íbamos hasta a Amarela, que ti conoces onde é a Amarela. E ali, ainda nos deixamos dar ao sitio de descansar todas ali, e despois íbamos para Corcubión. E ás veces íbamos para Sé. Eu teño ido desde onde está a fábrica de Brens, teño ido ca caixa hasta a Praza de Sé. E como a min os homes, os homes tamén viñan despois, eu era a primeira que salía para coller as vendedoras. E despois salían eles e traíamos o peixe. E eles quedaban a bordo, iban atando a bordo, e despois viñan e collíanme, porque despois xa non había coche para vir para Fisterra. E viña con eles no barco, pero co litro do mesclado, e máis con un bolo de pan así, e máis un bolo de queso. Mira ti, non me esqueci o queso. Sempre comprábamos un boliño de queso, da casa, que o facían os labradores, e comprábamos na Praza de Sé. Co saco de chícharos á cabeza. A cabeza, daquese, que se lle din hoxe a un rapaz destes hora, como ti, máis ou menos, de que é mentira. E íbamos, hai unha veciña, outro dali de arriba, a máis un mozo que chamaban Pancho, que tamén agora morreu, que era desa casiña a máis de baixo, non outra. E íbamos, e ele, pode darse dicir, non lle fago mal ningún, e chamábamos o cavaliño. E ela íbamos 5, 4 mulleres e ele. Anda, chegábamos ao Petón do Rocín e ali pousábamos un anaquiño para descansar. E ele sempre chegaba antes que nós. E cando nós chegábamos, que facía ele? Xa collía o saco, como xa estaba descansado. E dille unha vez unha veciña, que ainda está viva, e dille ela, Ponchiño, hoxe non ten a ferradura jodida. Como quen, me chamábamos o cavaliño, ela por non lle chamar, dixe ela, Ponchiño, hoxe non ten a ferradura jodida. Ese chivo, e hasta Sé. E chegábamos a Sé, subíamos, cando viñamos de volta, de que tiñamos os chícharos vendidos e collíamos un quiliño de pan. Chegábamos ás laxes de Corcubión, que non sei se sabes máis, pero bueno, é de Corcubión para aquí. Por non dar a volta pola carretera, xa subíamos que adiantábamos un bo naco, non? Ali sentábamos, comíamos o quilo de pan todo, como se outro, e pois viñamos fartas, a todo dalle, como se outro, a todo dar por ali adiante. Así que... Miña nai, con dirigir tantos fillos, non me digas. Miña nai era que preparaba, a que compraba os aparellos, a que levaba ela eso, que había que encargar aparellos, xa encargaba ela. Que había que facer a casca, xa facía ela. Tiñanos un choio grande e ali barreños de casca que facía para as pesas, para o aparello que había. Antes non é como agora que é de nailo, había que encascar, e tender, e aquelar, é así. De facer de comer para tantos, non me digas, que xa, Dios mío querido, 10 platos na mesa, xa tiña que facer unhas boas olas. E bueno, empezábamos a peinar a unha, outra, e
vas. Eu xa non contaba só vos, porque a miña ilusión era, a miña desilusión era non ter traballo, que tiña medo de non ter comida. Eu xa cando traballaba para min era a alegría máis grande do mundo. Ti sabes o que era enchar caixinhas de sardiña, chegares a casa a traer aquelas caixas, despois con esas caixinhas que traíamos, íbamos camiñando andando hasta Padrís, hasta Lires, hasta todas aquelas aldeas, para que nos deran o millo, para que nos deran o milliño, a malas pataquiñas, e viñanos arrebentadas, pero pousábanos de vez en cando nos balados, e traíamos as patacas para a familia, que non había que comer. Non vos están contando mentira ninguna, non había que comer, pero que tamén sabía que ela comía, sabía porque había fame, porque éramos moitos na casa, e había que facer de comer para todos, e eu como xa nacín así, tiña que buscar o pan de cada día, que non quería ver a miña nai triste, nin a meu paiño. Antes os aparellos eran de cáñamo. De cáñamo quer dizer de algodón. E había que tiñilos. Encascaban os aparellos. E miña nai, na casa de miña nai o barco, pero había un aparello que chamaban o racú, que agora chaman a tarrafa. E chamaban o racú, mira que tan grande era, que eran 12 homens cargados co aparello ao lombo. E todo lle facía falta. Encascaban. E iba, tiña unha vasía de casa que era tan grande como daqui ali. Encascaban, a miña nai alistaba, facendo a casca, puña a caldeira, que era un bidón grande, puña o bidón ao lume, carexaba agua para encascar, xa o tiña que encargar. Cando encascas? Manolo, cando encascas? Mañán. Bueno, pois tiño que carexar xa agua para encascar. E enchía o bidón de agua, as señas, iba á fonte, pumba, iba á fonte. A nós hasta pouco nos mandou. Irían mal os meus irmáns, que eran os máis vellos, pero non, iba ela. Iba ela, ou chamaban a muller, venme axudar a encher o bidón de casca, que mañan ten que encascar, e non... E despois fervían... A casca era como se foran tonas de pinos, pero menuda toda, xa viña tamén en sacos, xa viña de fora en sacos. Encascaban cando tiña que estar fervendo non sei cantas horas, tiña que comprar a leña, que viñan carros de leña a vender ás plazas, ou cestos de leña, máis ben compraba carros, ou se iba ao serradero a buscar. E despois ali estaba, hasta que estaba, cando leva fervendo, tiña que ferver, non sei se eran 6 horas, ferver para que cosese ben aquela tona, aquela casca. Nós era na praia. As lanchas estaban no mar, pero nós tirábamos pelos cabos, entón, depois de tirar así pelos cabos, depois había que eran 12 cabos, 12 ou 15, agora xa non me acordo ben, e depois empezaba a vir o aparello, hasta que chegaba o copi, que o copi era o que traía o peixe, e iban 2 homens a amarrar para que o peixe non marchara. Eso foi así desde 12 anos, a mañán e a noite. A mañán tiñanos que reger ás 6 de mañán, para ir ás 7:30, así, chegaban de largar os aparellos. E, pois, daí, a tirar, como se outro. Cartos non había que ganar algo, por onde se podía. Ata que de San Martiño, e de mallas, de duio, eran moitos. Por iso nos pagaban tan pouco, coas éramos tantas. Era así. Depois eu matalos desas 7 ou así, xa rían. Xa non fumais. E depois traballar na terra, nos torreos. Chegabas da Lari, que chamábase ir á Lari, e chegábamos da Lari,
E viña para o terreo, apañar erva, apañar patacas, o que había, o que se poñía no tempo que tuveses, era donde, porque eso era polos invernos. No inverno era cando íbamos á playa a traballar. E depois eu digo, a traballar na casa, por aquí adiante, e así. Por exemplo, íbamos ao boliche. Íbamos ao boliche. Largábamos o boliche, nós quedábamos na boceta e despois tirar polos cabos. E íbamos. E ganábamos para nós, dábamos para nós. Algo que nos tocaba, se nos daba para calcar cousa, ou para ir ao baile, ou para calcar cousa. Que xuntábanos así para nós. É así. Eso sí, polas festiñas gustábannos moito. Íbamos a San Pedro, íbamos á Xunqueira, íbamos a Mercedes, e a Fisterra. Despois máis xa nada. De ser para arriba, nada. Agora que de ser todas. Además, estabas ben cansada, pero ibas. E outro día ibas para traballar, que non quedaba outro remedio. Tan tranquilas. Sí, ves, non ves, xa non me recordaba a mí do baile. Pasábamoslo moi ben, moi ben. Deixabades todas as mulleres xuntas? Xuntas. E levábamos unhas zapatillas que íbamos amarrando hasta aquí abaixo. Porque non tiñamos zapatos, que eu iba descalza. Polo camiño, para chegares curiosa, ao baile, levábamos unhas... íbamos así descalza. E chegábamos a unha fonte e lavábamos os pés. E poñíamos as zapatillas con as cintas amarradas. Miña nai tuvo 18. Carajo. A mi madre, non respetaban nada. Pero bueno, que si vai facer? Pero eu axudeñe moito ao meu home, moito. A traballar, a negociar, a vender cousas, así, cousas aparte sin ser do mar. Eu sempre le ven a vida traballando, sempre, non sabía como había de facer. A muller antes iba para todo, Non é como agora, que quedan nas casas. Non. A muller iba para o monte, a muller iba para poñer patacas, e a muller para todo, E viñan de poñer patacas e iban a vender o peixe, como a min. Porque as de Fisterra iban a poñer unhas poucas patacas, un terriño, e viñan a poñense a vender o peixe que traían os homes do mar. E que queres que te diga? Había que facelo, porque antes traballábase moito en terra porque tiñamos a 10 e a 12 fillos. Eu tuve 6, pero havia outros que tiñan a moitos. E había que traballar, a muller a malo home. E non chegaba a nada. Non había aguas na casa, había que ir á fonte. No verano non había aguas, había que andar, tócame a min. Agora tócame a min, non marchares que me toca a min. Deixaban o laseño, o cubo, o que fora, ali para guardar a vez. Agora tócame a min, que estaba detrás de non sei de quen. E así, traballando sempre, meu fillo. E tínhamos que criar os fillos, e ir ao monte, e ir ao río, e ir no río, xe te dixen da outra vez, que non había ríos por aquí, que había que ir hasta onde está a fonte de Cabanas, ou máis para lá, chamaban outro río que había lá abaixo de todo, e chamaban Enquieiro, e tínhamos que vir ca banaqueta, máis ca roupa, había vez que a traía casi seca, e outra vez mollada. A cabeza, pasamos tanto traballos como o Hopper, outros pasaría máis. E así a vida. E así foi, e así será. E agora hai moito conto, moito chiquirrichí, pero o que nós xa pasamos as nosas.
Faltan cartos. Mamá e eu comprei-en ali. Eu comprei uns caramelinhos. Eu xa sabía. Dou-me unhas trompadas e eu escapei para fora. Entravas para dentro, non vías nada, porque a cociña nin tiña ventana, nin tiña nada. Non tiña máis que fumo, cando vía fumo, dicía eu ás veces, así como entraba pola porta para dentro, e como había tanto fumo, dicía eu, Vilela, por onde estás, Vilela? Porque non había. Manda didase que ten esta muller. É me namorando dela. Non hai que dizer que estou namorando dela. Que ainda hoxe estou máis namorado que antes. Ai, Dios mío, de que me estou enterando? Quen vos falou vos de mí, mo? Todo o mundo. Todo Fisterra. A min querer querenme ben. Xa sei que me queren, pero eu tamén quero ben a xente. Ainda nunca poño contra ela. Hai quen é máis arroutado, hai quen non ten máis sentido, e non hai que terlle todo en conta. Hai quen ten moito xenio, e Dios mío, vamos ter en conta, deixa que falen, que os pobres, o mellor, algunha borraxeira está vindo por aí, dixolle eu, sabes?